Divisa, Extremadura, Arraia, Baliza, Beira, Demarcación, División, Extrema, Limiar, Limite, Marca, Marxe, Raya, Separación, Marco. Aquí comeza o marco, só para aqueles que lles gusta atravesar as fronteiras políticas en busca de vivencias e novas experiencias reais. Si es dos que lles encanta o lado da lá, este é o teu espazo. O que cada día quería lograba convertir las cuncas en cerrados, saía de noite, miraba, xexaba que non me... Hola, eu son Germán Estévez, o germano á portuguesa, e xa nos escoitamos no Galiportus cada semana. En relación directamente con el, nace o marco destinado a coñecer de primeira man realidades e experiencias transfronteirizas, principalmente galaico-portuguesas, mas non só. Hoxe falamos novamente da fala, ese galego localizado a 300 km de Galiza, na Extremadura española, é conservado con orgullo polos seus habitantes. Logo de conversarmos con algúns dos seus protagonistas na rúa un pouco por toda aquela zona, hoxe toca analizarnos máis pausadamente as claves cos académicos. De onde ven a fala, por que se conservou, cales son as súas peculiaridades lingüísticas, que significa para os seus habitantes, cal é o futuro, sobre todo. Un pouco todas estas cuestións, analizámolas, como digo, cos que máis saben de todo isto da fala, e falamos con Xosé Enrique Costas e con Alicia Manso, que, como digo, son os expertos da fala. Imos a continuación con todo elo. Ben, estamos aquí con, posiblemente co pai de toda a cuestión da fala, polo menos en canto á relación e o vínculo con Galiza. Estamos co Xosé Enrique Costas González, catedrático de Filoloxía Galega da Universidade de Vigo, con investigacións de dialogoloxía sociolingüística e tamén obra poética de Cunqueiro. Antes de nada, moi boa, Xosé Enrique, Quique. Que tal? Moi boas. Teñoche que preguntar polo teu último proxecto. Empezo un pouco polo final. Que esta cousa, esta novela que te traz entre mans, que tan contento te trae, O sur da liberdade? Contanos un pouco. Pois é unha novela que naceu no Valdoellas. Mira ti que cousas. É unha novela que trata sobre un personaxe que se chama Muhammad Ibn Marwan al-Galiki, o galego, que foi un galego, fillo de galegos, que chegou a ser o señor de Badajoz, e que andou por aquelas terras nosas, e que incluso hai historiadores extremeños que din que o galego non chegou no século XII ao Valdoellas, levado polos nosos reis Fernando II de Galicia e Afonso VIII de Galicia, senón que xa foi 300 ou 400 anos antes, cando Ibn Marwan levou uns centos de galegos do Bierzo e instalounos ali, naquelas terras ali. Está así a cousa moi... Hai moi pouca información do século VIII, entón eu levaba moito tempo documentándome, pero eu documentábame para as miñas investigacións. Que pasa que xuntei tal cantidad de material e logo collí un cabreo inmenso, ás veces eu funciono por cabreos, un cabreo inmenso coa novela histórica española, que é moi mentireira, conta unhas trolas inmensas, falsean toda a realidade. Digo, podes botarlle un pouco de imaginación ou fantasía á historia, e así como se vai a novela histórica, o que non pode ser falsificar a historia. E entón os españois, moitos novelistas históricos españois, o que fan é falsificar a historia para a maior gloria de la nación española. Entón, eu fixe unha noveliña contando un pouco a historia deste galego, desta familia galega, desta saga de galegos que chegaron a ser gobernadores de Mérida, chegaron a ser fundadores de Badajoz
desde logo que sempre se identificaron como galegos. Sempre nos apelidos e nos nomes sempre como galegos. É unha historia que a ver, temos moitas historias no noso país descoñecidas. É dicir, eu ás veces asombro cando leo Isabel Barreto, almiranta maior do reino. Almiranta maior, unha muller almiranta dunha flota de naves que andou por todo o Pacífico. Unha muller. Despois, máis recentemente, non me acordo que se chama, Alfonso Graña. Ti sabes quen foi Alfonso Graña? O rei dos xíbaros, un señor de amiudal, de avión, que chegou a ser rei dos xíbaros. Se non me digas que temos miles de historias, na nosa historia de Galiza, temos miles de historias que hai que difundir. Claro, ás veces en libros de historia ou en tal non é asequible a todo o mundo, pero unha novela, un podcast, un pequeno vídeo sí que son máis accesibles para todo o mundo. Eu pretendín dar a coñecer, bueno, claro, un pouco fabulado, esta parte da nosa historia, pois unha triloxía histórica. Este é o primeiro número, o primeiro libro. Estou moi contento porque, claro, metí aos meus 61 anos que se me perde a min na literatura. Pois deume por aí. É o caso que está gustando. Sí, xustamente un pouco na relación que comentas, non, destas historias e da posible orixe daqueles galegos bercianos que puideron ser levados cara a Cáceres, está parte desa explicación que, aínda falando cos veciños e ca xente do Xálima, pois aínda é certo que ao final son todo etiquetas, que tampouco é que sexa demasiado importante, pero, claro, para os que están en primeiro de fala e non saben, os que nos están escoitando, din estes de que falan, nunca mellor dito, que narices hai aí que a medio cabalo entre o asturleonés, entre o galego, entre o portugués? Claro, mira, é que, fíxate, hai unha falsificación histórica importante. Sempre se fala de Reino de León. Aquí chegaron os reis leoneses, pero que carallo de leoneses? Se eran reis galegos, Fernando II e o seu fillo Afonso VIII, que están enterrados no Panteón Real en Compostela, que son os reis máis galegos que tuvemos na nosa historia e que estenderon o reino de Galicia hasta o castelo de Cumbres Maiores no norte de Huelva, na Serra de Aracena. E estáse falsificando a historia. De repente, estes reis de León, reis de Galicia, León, Asturias, Extremadura. Non é que, fíxate este detalle. Na Serra de Aracena, no norte de Huelva, chámalle a banda galega. E os historiadores españoles le llaman la banda gallega porque fue repoblada con gentes del Reino de León. Está na mierda, joder, se son banda galega, está dicindo que es repoblada con galegos. O sea, hai unha negación tal. Eu non entendo como para xustificar a existencia do Reino de León despois do Reino de Castela se teña que negar a existencia do Reino de Galicia, como para o discurso nacional este del Reino Visigodo que se oculte o Reino Suevo de Galicia. Non sei, eu non entendo porque de repente está esa falsificación ou esa negación e sempre, pois isto, ainda lía hai pouco de Marwan, este personaxe, e decía, le llamaban el gallego porque era de algún lugar del noroeste de la península. Bueno, joder, si chamaba o galego non vai ser de Santander, joder, que é unha cousa moi clara, non? Entón, claro, eu rebélome contra esa falsificación da nosa historia en a liña dos mestres como Anselmo López Carreira ou Camilo Nogueira, que escribiron sobre a historia medieval de Galicia. Anselmo López Carreira, o Reino Medieval de Galicia, é un libro absolutamente recomendable para todo o mundo. Ou as últimas achegas que fai Paco Rodríguez sobre a historia medieval. Home, por favor, estamos recuperando a nosa memoria, recuperando a nosa identidade que nos foi suplantada ata agora. Así como na parte española pois hai unha moita novela histórica falando glorias de las Castillas, aquí non temos novela histórica falando de nós, non digo das nosas glorias, falando de nós, desde nós. Entón foi un pouquiño que quixen facer. E iso, xa te digo, a mí o pé deuno, pois estes galegos que levou no século IX,
e Marwan a galegos que colleron do Castro Ventosa, o que en Cacabelos hoxe, e instalou no que hoxe son as ruínas de Salvaleón, chamado Salvaleón, no concello de Valverde do Fresno. Na liña do que comentas, Quique, ves entón moito máis permeable ou penetrable que poida entrar unha novela a raíz un pouco desta temática que, por exemplo, un libro como tes de Xerais do 2013, o Galego, é dicir, un pouco un ensaio, entra moito máis fácil a novela e moito máis favorecedora. Claro, date conta dunha cousa, eu sobre as falas de ollas teño escrito, non sei se 5 ou 6 libros, imagina 30 artigos en revistas super especializadas. Pero iso que non leo? Ti miras o impacto de lectura, pois o mellor son 100 lectores, 50 lectores, todo xente, digamos, que nos interesamos polas linguas, pola historia e tal. Sí, o do ámbito académico. Do ámbito universitario. Pero eu que quero que, non sei, que poida coller un taxista ou unha carniceira ou, non sei, ou un xardineiro e poder ler o libro e dicir, ostra, e enterarse un pouco máis a nosa historia, pero claro, enterarse de unha maneira amena, contando unha historia, por lo menos da historia vas metendo, digamos, unha descripción de como éramos nós naquela época. Do bo e do mau, porque aquí hai de todo, claro, non vamos poñer unha visión, isto non é o castelo de Disneylandia, é dicir, aquí hai de todo. Na época medieval, moitas veces, pensamos que son príncipes, princesas, trovadores, e non sei que, non, cuidadito. O 99% da poboación era miserable. Comía unha vez ao día e tiña carrachos e piollos. Cuidado, hai de todo. Ás veces damos unha visión da historia un pouco principesca. Non, hai que falar tamén dos que fixeron a historia, que son as clases populares. Cando te achegas un pouco á realidade do Val, a realidade destes 3 singulares lugares do noroeste de Cáceres, que te encontras? Que se encontra Xosé Enrique Costas no 91 e quen é Domingo Frades? A ver, eu cando chego no 91, chego a Valverde, empezo a falar en galego e a xente de Valverde pregúntame se son de San Martiño. E digo, non, son galego. É que falas parecido a nós. Vou a San Martiño, empezo a falar galego e dime a xente, ti que és das Ellas? E dixo, non, son galego. É que falas parecido a nós. Chego ás Ellas, falo galego e dime, ti que és de Valverde? Non, son de galego. É que falas parecido a nós. Dicir, para eles é unha identificación co galego. Eles identifican co galego non algo exactamente ao seu, igual ao seu, pero sí moi parecido, o máis parecido, porque eles teñen perfectamente, teñen Portugal ao lado, portugués é portugués, o español é español, o castelán, pero despois o galego é algo moi parecido. De feito, eles contan que na emigración en Suiza ou na mili, cando había mili, moitos eles facíanse pasar por galegos. Entón os galegos tragaban. Ou cando eu xa coveo que veñen excursións deles a Santiago, paran, por exemplo, a comer, imagina, en Lalín, empezan a falar, o camarero preguntalle, pero ustedes de que parte, de onde son? Somos de Cáceres. No, ustedes de que parte de Ourense son? Dixo, no, que somos de Cáceres. E veñan demostrar, é dicir, sabemos que non falan igual que a nós, pero sentímonos ao mesmo tempo moi próximos. E eles sábeno, pois, bueno, porque hai contactos humanos, porque poden pillar a televisión galega, por cable, porque estiveron aquí de excursión, ou porque pasaron galegos por ali, saben que, carai, que non falamos idéntico, pero falamos moi parecido. Entón, de primeiras hai unha afinidade, complicidade moi grande cos galegos. Hai unha complicidade e unha identidade. Non somos galegos, pero falamos parecido ao galego. Pero había un fiscal do Tribunal Supremo, Jesús Vicente Chamorro, que cando invitaba Isaac Díaz Pardo a falar aquí a Galicia, era un fiscal de esquerdas, sempre dicía o mesmo: perdoai, eu non sei falar galego, pero vou falar na miña fala, valverdeiro. Entón, claro, a xente decía, coño, pues está falando galego. Que claro, era un galego con 4 caralladas raras, pero 4 caralladas raras que
que lle notamos a calquera persoa que sexa falante auténtico, dicir que os de Ourense van decir leíste e camiouse solucións, pero están nas Rías Baixas, van falar polo J e polo S, non sei que, dicir, resulta que un do barco de Valdeorras camiouse e condicións, dicir, ti sempre, a un falante auténtico sempre lle notas trazos dialectais, entón, o que lle notabas a aquela xente eran trazos dialectais raros, distintos aos teus, pero non deixabas de non identificalo como galego. Sempre, entón, este Jesús Vicente Chamorro dicía, coño, eu falo valverdeiro en Galicia e todo o mundo me entende. Bueno, te vai entender, claro. E o mesmo, eu sempre que vou alá, eu nunca falei castelán alá porque que non o necesitas. Ti falase castelán alá alguna vez? Ninguna palabra. Pois por iso, falta non fai. Non? Entón, porque ali todo o mundo fala e quen non fala tamén entende. Hai xente, a mellor alguna persoa que é de fora, pero non fala, pero entende perfectamente porque están ali vivindo. E ali fala todo o mundo. As nosas estatísticas dan que os falantes son do 90%, o 90% da xente fala sempre ou case sempre, e entre a mocidade, que é o máis sorprendente para nós, o 63% da mocidade fala sempre ou case sempre. E logo hai un 22% que o fala ás veces sí, ás veces non. Dependendo un pouco do interlocutor, de tal. Pero, decir, eu creo que xa non quedan concellos en Galicia onde o 63% da mocidade sexa galego falante. Eu, cando empecé a levar alumnas a coñecer aquilo, moitas alumnas miñas volveron falando galego de alá. Dicíame algunha, é a primeira vez na vida que me entran en galego nunha discoteca. Pois mira, que ben. Curso de inmersión en Cáceres. Totalmente. Eu sempre fixen así. Era un curso de inmersión en orgullo lingüístico. Entón, pois volvían convencidas. E Domingo Frades? Pregúntasme por Domingo Frades. Domingo Frades morreu o ano pasado, creo que foi o día 10 de xaneiro do ano pasado, 23, 11 días antes que presentásemos o seu libro, que era o seu último libro, que era a súa obra mañega, poética, mañega completa, que fixemos unha filóloga valverdeira, a Alicia Manso e eu. Domingo Frades foi un polígrafo, era un ex-crego, despois de sair de crego casou, tivo 6 fillos, era xente de extensión agraria, era poeta, era investigador histórico, era un gran activista agrario, foi tenente de alcalde do PSOE, gracias a él rotularonse as rúas en bilingüe, pero primeiro en mañego, despois en castelán, grazas a él unha actividade de publicacións moi grande, grazas a él no ano 93 fundouse a Asociación Fala e Cultura, é dicir, era un tipo, unha persoa entrañable, divertidísima, estabas con él morrendo de risa, porque tiña moi ocurrente, e sempre estivo defendendo a fala, estivo aquí en algúns congresos, sempre defendendo a súa maneira de falar, e no ano 2004 foi nomeado académico correspondente da Real Academia Galega para estas falas, para esta zona. Era a primeira vez que a Academia Galega recoñecía que estas falas eran, si eran algo, eran galego. Don Domingo Frades quedou, creo que agora o día 4 de maio van a nomear fillo predilecto de San Martiño a título póstumo. Entón faremos alá unha festa, aproveitando esa celebración. Virán tamén algunhas persoas destacadas do mundo galeguista, como por exemplo Felipe Lubián, o alcalde de Lubián, en Zamora, que vai traer a súa banda de gaitas a tocar en homenaxe a Domingos. É dicir, Domingo Frades era un home que suscitaba moitas adhesións, moitas paixóns, e, bueno, pois, traduciu o Novo Testamento ao mañego, non? Mais que traduciu, el recoñecíame, adaptou do galego ao mañego, non? Colleu a edición na editorial SEP galega, da Biblia, e colleu o Antigo Testamento, o Novo Testamento e traduciuno. Para que? Para introducir na liturxia tamén, el foi un gran investigador histórico, esa edición foi un poeta sorprendentemente bo,
porque fai poesía popular, pero tamén fai sonetos, tamén fai poesía culta. Foi un tipo pues, moi querido por moita xente, moi querido por moita xente. Foi odiado pola prensa extremeña, por alguna prensa extremeña que o acusaron de vendido a Galicia e vendido ao BNG. É dicir, ali todo o movimento que se faga en favor da irmandade entre Galicia, ou parte de Galicia e o Valdoellas, pois hai prensa extremeña que di que, bueno, que xa está o BNG, non o imperialismo galego, pois intentando invadir non sei que. Claro, estas enfermidades ainas tamén, sobre todo, na parte de Asturias onde se fala galego, tamén aí acusan aí de inxerencia do galeguismo, non sei que, pero son destas, xente, os portugueses teñen un dito que me gusta moito, e o que fai esta xente, non fan nada polo galego, pero tampouco deixan facer. Eles, o goberno asturiano non fai nada polo galego, o goberno extremeño non fai nada polo galego, pero se os galegos nos interesamos, parecelles mal, e cortan todo tipo de relacións. Para iso os portugueses teñen un refrán que me gusta moito que di, nem fode nem sai de cima. Pois este é igual. Justamente, sí, un pouco na liña do que comentas, como crees que é o papel da Xunta de Galicia e como crees que é o papel da Junta de Extremadura? Porque en algún dos teus artigos comentas que, bueno, pues como pasa con outras linguas minoritarias, como é o caso do aranés en Cataluña, que sí que ten un recoñecemento no propio Estatuto catalán, porque a fala non ten un recoñecemento propio no extremeño. A ver, no ano 2011, creo que era Francisco Jorquera, como diputado do BNG, fixo unhas alegacións á reforma do Estatuto de Autonomía de Castela de Extremadura para que se introducise o portugués olivensa e a fala como patrimonio lingüístico de Extremadura. Dentro da provincia, a fala e o portugués olivensa son patrimonio lingüístico extremeño. Decir, como tal, hai que cuidalos, esas cousiñas, unha cousa moi light. Pois votaron todos os partidos mayoritarios en contra. Votaron todos en contra. A Xunta de Extremadura, eso, nen sai de cima. Igual, non fai nada. Non fai nada, está deixando esmorecer o portugués olivense da raya que hai ali. Había 10.000 persoas que falaban portugués, ou se quedan 3.500, pero non fai nada polo portugués. Si, a Xunta de Extremadura ten o portugués metido nas escolas como materia optativa. Con bastante éxito. Pero como se fose... Con bastante éxito, comentan. Sí, pero en olivensa é como se fose inglés. É dicir, danlle a mesma concepción de inglés. Alguna vez que se ten solicitado por algún centro facer unha sección bilingüe español-portugués, sempre foi rexeitada. Entendes? É dicir, teñen medo a que Olivensa de repente queira volver a ser portuguesa. Non? Olivensa que España comprometeuse por un tratado, o Tratado de Viena de 1815, a devolverlle a Portugal e nunca lle devolveu. Bueno, eso é outra cousa. Despois, Xunta de Galicia, ou Xunta, como di o novo presidente, o antigo presidente. Pois, a ver, a Xunta de Galicia solo fai cousas onde xa as asociacións cívicas e ONGs e asociacións cidadás teñen traballado e teñen achanzado o terreo para que poida pasear militarmente. Refírome. No Bierzo, en As Portelas, houve asociacións, Falaceo e Comisión Sarmiento, etcétera, que traballaron muitísimo para conseguir que o galego, Felipe Lubián, o alcalde Lubián, para que o galego fose recoñecido no Estatuto de Autonomía de Castela e León. Foi recoñecido. Unha vez que é recoñecido, entón é moi fácil asinar un convenio. Se xa que recoñeces que o que se fala aí é galego, a Xunta de Galicia asina ese convenio. Non? Asina ese convenio. Entón, espera que me vou cambiar de sitio. Aquí veñen xente para aquí, espera un momentiño. Escoitasme? Sí, perfectamente. Espera un momentiño. A Xunta de Galicia o que fixo foi pasear por terreo que traballaron outros, pero nunca deu o primeiro paso. E fíxate, por exemplo, en Asturias,
que lle temos pedido moitas veces que faga convenios ou acordos co goberno asturiano, non os dá feito, porque ali a cousa máis problemática. E en Extremadura igual. Como tanto o goberno asturiano como a Junta de Extremadura están un pouco de uñas, en vez de tratar de achanzar o terreo, como fixo no seu momento Anxo Quintana, cando era vicepresidente da Xunta, que foi entrevistarse con Fernández Vara, para falar de que, bueno, como se podía axudar ou colaborar para o mantemento e conservación destas falas, nestes momentos, bueno, desde sempre, a Xunta de Galicia non fai absolutamente nada. A ver, se non fai nada polo galego dentro de Galicia, vai facer polo galego fora de Galicia. Non sexamos ilusos, non fai nada. Morto can, morta rabia. Entón están esperando a que acabe, a que desaparezan a nosa lingua por aí. Eso teño bastante claro. Un pouco nesa liña, así, do abandono. Como ves o futuro, entón, sin ningún tipo de apoio por parte das administracións, cunha influencia, cun peso cada vez maior do idioma forte nos rapaces, sin unha codificación tampouco da lingua, porque digamos que costa bastante, aí hai bastante confrontación a nivel gramatical, dicionario e demais. Como ves o futuro a corto, medio prazo nos próximos anos, 10, 15, 20? A ver, con respecto ás falas oellas, eu non creo que as falas oellas desaparezan porque hai transmisión familiar e hai orgullo. Os pais transmiten aos fillos, e máis, hai pais que se cabrean se os fillos volven da escola falando castelán a casa. Non, que se cabrea, pero ti es parvo, que carallo, que ves falando, xa? Fuches á escola, pensa que fuches de emigrado, xa? Bueno, entón que pouco menos que lle poñen o angazo diante. Hai pais que se cabrean e que lles parece mal que os fillos falen castelán porque a fala deles é outra, é a nosa. Pero que si observamos, o que si temos detectado nestes 30 anos que levamos traballando con eles, é que os rapaces, precisamente por non teren un modelo de referencia na escola ou por non teren, digamos, unha noción do que vale, do que non e do que é expurio na fala, cada vez están máis castelanizados. Os rapaces cada vez están máis castelanizados. Entón, hai sitios onde o galego podría desaparecer totalmente suplantado polo castelán, substituído. Aquí non digo que poida ser substituído, non o será. Simplemente que se diluirá cada vez máis nun castelán, casi imperceptiblemente, nun castelán, bueno, con moitos trazos dialectais, pero cada vez, digamos, que será que se irá hibridizando máis, non? Pero a xente, xa che digo, ten orgullo de fala, pero non ten conciencia de castelanismo. Vale, e entón mete todo a bordo. Así, por exemplo, o dicionario que fixo Miroslav Vales meteu a bordo golondrina e meteu a bordo nutria. Claro, decíamos, no, pero se vamos a ver, aquí a xente di anduriña e londra, por como metes iso? Porque tamén yo escoitei a un señor. É dicir, é como se agora nun dicionario galego metésemos jueves e huevos. Pois non podes meter jueves e huevos, por máis que diga a xente ou fuerte. Non, o pulpo. Son castelanismos, non teñen aceptación. Non se deben. Claro, pero ali non hai unha institución de referencia, porque a Domingo Frades, a prensa extremeña encargouse de queimalo como axente del imperialismo gallego. Entón, pois non era referencia. Agora mesmo estamos facendo unha subnorma, unha adaptación da norma do galego para esas falas entre un grupo de especialistas, de catedráticos da Universidade de Extremadura, da Universidade de Barcelona, filólogas nativas, e eu espero que neste ano que teñamos unha adaptación para un modelo unificado, non uniformado, unificado para escribir estas falas. Eu penso que sí que o lograremos. Outra cousa que despois, si contamos, como contamos, con beneplácito e apoio do profesorado das 4 escolas que hai, bueno, que se poida chegar a implantar. Outra cousa é que despois, oficialmente, apenas teña efecto porque non está recoñecido
nin como lingua, nin como fala, nin oficial, nin nada. Eu sempre pensei que a esta xente que lle viría ben un estatuto como o do aranés, que ti falabas antes. Pero o goberno extremeño, a ver, partamos unha base. Fora de Euskadi, Euskal Herria, mellor, Euskal Herria, Cataluña e Galiza, o resto de España é a España profunda, lingüísticamente, digamos, refractaria a todo o que sexa diversidade lingüística. Non nos entenden, non. Metes no saco Baleares e Valencia tamén? Bueno, hai menos, por suposto, os países cataláns. Valencia ahora, cuidadito. Pero bueno, quero dicir, fora do que os países cataláns e tal. Eu teño dado conferencias en Cáceres, teño dado conferencias en Salamanca, teño dado conferencias en Murcia, e a xente pregúntame ás veces por que nos empeñamos en imponer los dialectos a la lengua. Claro. E estamos falando do ano 2020. É dicir, que hai unha... Te acordaste aquela materia que existía antes, que se chamaba Educación para la Ciudadanía? Sí, sí, claro. Aquela materia, en principio, fora concibida para introducir nos escolares o aprecio polos valores constitucionais. Vale, moi ben. Pero entre os valores constitucionais nunca se meteu o do plurilingüismo nin as plurinacionalidades. Entón, por moi, ainda que sexa unha persoa moi progresista, un señor de Murcia, pois é unha persoa que non entende por que nos empeñamos en hablar gallego e por que nos empeñamos en hablar catalán. Non entenden. Parece que non queremos a igualdade. Cando a igualdade é español, que entón queremos a desigualdade. Isto está instalado e non houve pedagogía por parte do Estado en favorecer digamos, o respeto lingüístico, nada máis, o respeto lingüístico. Sí. E en Extremadura pasa isto. Básicamente as linguas, como comentas tamén algún dos artigos que puiden seguirche, un pouco comparando a fala de Extremadura co galego posiblemente de hai 3 ou 4 séculos, é unha especie de tesoiro para a humanidade, non? Que decir, todas as linguas son tesouros, hai quen non ve e hai quen non o ve. E o problema é que hai quen non o ve e tampouco deixa os que queren protexelas que as protexan. Quédame un par de preguntiñas, ou tamén teremos que falar un día cando toquemos o mirandés, porque tes aí tamén moita obra. Xosé Enrique Costas, como podedes escoitar, é un especialista en linguas minoritarias. Tamén fixeches algún estudio moi interesante sobre o mirandés, estuveches na Asamblea da República tamén, bueno, pois un pouco ca proposta por riba da mesa para salvar o mirandés, que tampouco ten moi boa saúde. Sí, pero xustamente no Día Internacional da Lingua Propia, 21 de febreiro, unha pregunta, bueno, é difícil falar dun mesmo, pero despois de 30 anos da chega, Xosé Enrique, que lle deu o Val das Ellas a Xosé Enrique e que lle deu Xosé Enrique ao Val das Ellas? Despois de 3 décadas. A ver, o que me deume moi bons amigos, deume capacidade de aprender moitísimas cousas, tanto historia como lingua, como botánica, como eu aprendín ali moitísimas cousas, eles ensinaronme moitísimas cousas, sobre todo humanidade, como dirían eles, e o que eu penso que lle poiden dar a eles, pois é un estudo científico da súa fala que non tiña. Ver que da súa fala que se podía falar en congresos en Brasil, en Cuba, en Alemanha, en Italia, e que podían ser citados e valorados, e que precisamente a partir un pouco das miña difusión da investigación que estábamos facendo estas falas, chegaron por ali investigadores de outros países, chegaron polacos, chegaron xente de Madrid, chegaron a investigar sobre esas falas, non? Ou polo menos a escoitar e a ver se era realidade aquilo, se era verdade aquilo que eu contaba, de que había unha minoría ali que eran descendentes de repoboadores galegos
que continuaban mantendo aquelas falas con tantísima vitalidade, porque o que realmente asombra non son os arcaísmos maravillosos que teñen, ou os cambios semánticos impresionantes, ou os paradigmas verbais tan curiosos que teñen. Non, o realmente curioso, ou o que teñan arcaísmos fonéticos que nos pensábamos desaparecidos no galego no século XIII. Non, o realmente impresionante é o orgullo de falantes que teñen, o orgullísimo que teñen. É dicir, que eu preguntaba ás veces, solo por putear, pero vos para que vos vale isto? Por que vos empeñades en falar así? Isto para que vos vale? E dixo, bueno, imos a Portugal e falamos así e tamén nos entenden. Estamos con galegos e falamos así e tamén nos entenden. Pero independentemente de que aquí non houbera Portugal ni Galicia, nos falamos así porque isto é o noso. É porque sempre falamos así. E a xente aquí fala así. E que non queira falar así xa pode coller porta. Claro, que dicías, ostras, xa quixera eu en Galiza a mitade disto. Indepes. Entendes? Claro. Era impresionante. O orgullo que tiñan, ou algún que unha vez volveu o fillo da Mili falando castelán, e cabreouse moitísimo, e dixo, no, hasta que non sexas o meu fillo outra vez, por aquí non pases. Cousa, dicía, xa quixera eu a metade disto. É o que se decía das miñas alumnas que estaban sorprendidas porque na discoteca lles entraban en galego. No, pues, tiveron que ir a Extremadura para que lles pasase. Exactamente. Sí. Bueno, pues eso foi, eu creo que o que nos deu tamén a moitos galegos que pasamos por ali foi emotividade, porque nos emociona. O sea, Anxo Quintana, cando estivo ali, dicíame que estaba emocionado de escoitar aquela maneira de falar, non? De escoitar un alguén que decía cancións e solucións ali, en Extremadura, non? Entón, por unha parte, emotividade, por outra parte, transmitíanos un orgullo de, independentemente de que sexamos os únicos no mundo e sexamos uns bichiños pequeniños e moi raros, somos nós. Somos nós. E aquí somos nós. Fora, pois, haberá que adaptarse, pero aquí somos nós. Entón, ese orgullo, eu penso que os meus alumnos que captaron perfectamente, por lo menos podo dicir que moitos alumnos ao longo deses 30 anos, se hai algo que recordan con cariño, con emoción e con exemplaridade da carreira, foi aquelas viaxes que facíamos ao Val do Ellas, onde algúns volvían falando galego xa para sempre e outros pois volvían asombrados da fidelidade lingüística que tiña aquela xente. E en canto a ti, Quique, colaboras con Nos Diario, con Que Ciencia, bueno, aparte de toda o traballo académico, de dar clases agora ca novela, persoa inquieta, que che queda? Que che queda por facer? Pois, a ver, que me queda por facer? Quédame por acabar a triloxía. Teño outra novela máis por aí que está escrita e que me gustaría ver publicada, que é unha sátira contra Xacobeo. Non sei, gustaríame ver publicadas esas novelas e gustaríame ver publicada a normativa do Val do Ellas e que se instalase, que se metese nas escolas a normativa e que se empezasen a publicar cousas, porque ahora que me falabas do mirandés, a partir de que se meteu a normativa mirandesa nas escolas, houve un boom literario impresionante, literario, musical, etc. Como se explica, senón, que unha localidade que ten escasamente 3.500 falantes sexa a localidade de Portugal onde se publican máis libros por habitante. Wow. Máis libros por habitante, non? E onde haxa 3.500 falantes xa hai 5 ou 6 grupos musicais, pero de rock, de folk, eu sempre recomendo un grupo como parecido ás Tanxugueiras, pero con moito máis, tocan moitos máis instrumentos, tocan gaitas e tocan zanfonas e tal, que se chaman Las Zarandas, teñen unha polifonía femenina maravillosa, e son 3.500 falantes, pero todo foi a partir de que fixeron a normativa, entrou a normativa nas escolas, a xente empezou a escribir, teñen magníficos poetas como Amadeu Ferreira, que me parece da mellor poesía que se fai en Europa,
entón, pero todo foi iso, un boom cultural para demostrar que teñen esa lingua, para estar orgullosos desa lingua, para mostrar esa lingua ao mundo. Eu creo que no momento en que haxa esa normativa para Valdoellas vai suceder algo parecido. Estou convencido. Entón, estou desexando que entre esa normativa e logo, pois, para o noso idioma, que teñamos que esperar 4 anos máis para que derroguen o decreto de bilingüismo e para que os nosos fillos, os nosos netos, poden estudar en galego todo se queren, que polo momento non poden. Entón, hai moito que traballar polo galego aquí na nosa nación, máxime nestes tempos de tribulación. Pero, claro, como te dís, eu son un cui inquieto, eu penso que hasta que morra estarei aquí no rejo. Hai que estar no rejo traballando. Estaremos aquí, porque hai tanto por facer. Hai tanto por facer para todo o mundo, se quere botar unha man, que en todas partes. Por que perdes o tempo mirando e tal? É que é o mesmo, coño. Traballar polo galego, polo mirandés, polo aranés, polo catalán é o mesmo. Se non sabemos ser solidarios, é o mesmo. E traballar polo idioma é tamén traballar contra os eólicos, e traballar pola preservación do patrimonio, a ecoloxía, a ecolingüística, todo é o mesmo. É manter un mundo libre de depredación, digamos, máis onde nós e os nosos herdeiros poidamos ser un pouco máis felices do que somos. Déixame recomendarlle tamén aos nosos ointes unha colaboración túa que vieches coa Mesa hai uns anos xa e con Prolingua, ese fantástico alegato de 55 mentiras sobre a lingua galega, que tamén me parece un moi bo documento, un libriño pequeno, para un pouco concienciarse quen aínda non estea e quen un pouco necesite buscar amparo para ver todo o que rodea a lingua, sobre todo as linguas minoritarias e minorizadas. Mira, esas 55 mentiras sobre a lingua galega pódese descargar de balde na rede. O sea, é un libro difícil de atopar porque xa hai moito tempo que non se reedita, sí. Pero pódese descargar de balde na rede e é un manual de autodefensa lingüística contra as mentiras que din sobre o galego. Temos aí toda a defensa, todos os argumentos contra eses bocabertas que pasan o día soltando mentiras. Ainda escoitaba agora estes días atrás a un catedrático constitucional moi pequeniño, el que berra moito e que aparece ás veces na televisión galega e tal, dicindo tonterías e la imposición del gallego e tal, esas cosas todas. Pois contra, digamos, un libro feito contra iso. E eu recomendo tamén, aproveitando que estamos aquí, sí, o libro negro da lingua galega de Carlos Callón, tamén é fundamental. Temos unha conversa pendente con Callón e temos outra conversa pendente contigo cando toquemos Miranda, porque realmente tamén hai moita chicha aí. Sí, señor, pois eu a vosa disposición, cando queirades. 1.000.000 gracias pola túa humanidade, que dirían alá nas ellas. Xos Enrique, un placer. Moi ben. Graciñas. Unha aperta grande. Hasta logo. Moi ben, estamos aquí neste especial do Galiportus sobre a cuestión da fala. Estamos falando agora con Alicia Manso, profesora da Universidade da Rioja, doutora en lingua española coa súa tese do léxico da fala. Alicia é valverdeira e agora mesmo encóntrase na Rioxa, non, Alicia? Moi boas. Boas, Germán. Sí, estoy na Rioja de momento, ¿no? De profesora aquí de didáctica da lengua española e o que se preste. Moi ben. Contanos un pouco como é a túa traxectoria desde que eres habitante, non sei, naciches en Valverde, como foi un pouco a túa vida, ese un resumen rápido ata chegar aos estudios, todos relacionados ca fala.
Iso de Valverde, nos ya, de miña idade ya non nacemos en Valverde como tal, porque temos o hospital cerca, pero bueno, de toda a vida. E prácticamente hasta que xa fice o bachillerato, con 15 anos, 16 prácticamente, pues sempre no lugar e sempre nesa comunidade lingüística, que é importante reseñar ese concepto de comunidade, ¿no? Porque realmente é unha isla con todo que temos alrededor, ¿no? E sobre todo nos que ya temos asignados os centros de estudios, a universidade, etcétera, ya en Extremadura. Entonces, Extremadura, a área colindante, ¿no? Que é o noroccidente, pois sí que tendía a ser de un Astur leonés ou un leonés con as súas aspiracións, con un léxico, sí que hai un choque. A todos nós, cando semos, nos pasa que nos dicen, pero tú eres extremeño, non podes ser extremeño, que pronuncias as eses, que non dices higo e bueno, higo, higuera, non, temos figo e figueira, non? Antes de ser a estudiar, que cando realmente non xa temos ese concepto de comunidade, pero cando empezan eses cuestionamentos de por que non aspira as eses, por que non aspira as jotas, aí como que se reforza, non? Hasta lá, non quería entrar en política, pero bueno, cando estamos en un momento tamén que, en fin, pero sí que, de alguna forma, crecimos moitas persoas pensando que os galegos, aquel titular que se repite tanto, dos galegos de Fraga nos venin a invadir, nos lo meteran en pena, ¿no? Aquela polémica que houve con Anxo Quintana, sempre confundo os Anxos, o que non sei se era Anxo, sí. E bueno, Ibarra en aquela época, no? Entonces, en aquela época tiña, non olvidé anos, ya sabía que os galegos nos viñan a invadir. Ese galego hoxe, nas perspectivas que temos hoxe, se traslada en interés en chegar de galegos que venen a estudiar a fala, de forma que, si se presta atención á bibliografía, 85-90% da bibliografía ven de universidades de Galicia, ¿no? Pero non xa, iso que pasa? Si nos empezan a asustar as autoridades, nos asustamos, ¿no? Porque con 9 anos dicen, no, os galegos mal, ¿no? Pero bueno, realmente recordamos que o que pasou en aquela época hoxe é que se intentaba incentivar que se tomasen medidas para protección do galego ou da fala ou como que se queira chamar esa lingua, ¿no? Que non dejan de ser etiquetas. Bueno, quería facer filología hispánica e me encantaba ler, entón tiña unha carreira de literatura, pero comenzaron a pasar coixas moi raras no Val en aquela época, non fai tantos anos, ¿no? Pero bueno, comecei en 2008 a carreira. E aí empezaba a ver que outras persoas que nunca habían falado empezaban a dar entrevistas na tele, empezaban a ser en periódicos, empezaban a escribir, ya viña de antes, ¿no? Pero digo, bueno, que hipocresía, ¿no? Realmente aos falantes auténticos se les está quitando a voz e vos estáis convertindo en ciceróns de unha lengua que non habéis falado antes, ¿no? Entón, é bo, ¿no? Pero non, o sea, o corazón ao final dices, ao final o corazón non estáis mentindo, non me gusta ese tipo de comportamentos. E bueno, empecé a facer o TFM de léxico, de comía, ¿no? Que é bastante, a partir de apetecible, é bastante jugoso, porque ten moito que facer, e de aí saltimos a facer a tesis, moi ambiciosa, realmente era unha tesis moi ambiciosa, e fixen 100% o que quería facer, que era comparar, agarrar léxico con as súas ses inquéritus, ¿no? Léxico de todos os campos, e comparalo con o galego, con o portugués, con as falas extremeñas, con o español, desde un punto de vista actual, pero tamén desde o punto de vista da historia da lingua, ¿no? Porque hai discusións centenarias de... Como se pode dicir? Sí, debates centenarios de isto portugués, este galego, este leonés. Dicir, bueno, pues vamos a ver, ¿no? Vamos a agarrar o léxico,
vamos a agarrar as coixas e vamos a ver, ¿no? Estudiando a súa forma o que nos sai aquí, ¿no? E, bueno, o léxico está, como insisto, 10% na tese, o resto teño a ver se consigo publicalo un día destes. E, bueno, en ese tempo, pues, leí moitas coixas, fici grandes amistades por todas as partes, fici 3 anos de aqueles cursos de galego de verán, Galegos Sen Fronteiras, serviu muitísimo para visitar o ILGA, ¿no? A biblioteca da Universidade de Santiago, de Vigo. Empecé tamén, curiosamente, que cabe reseñar, fici unha estancia en San Paulo, en Brasil, traballei e sigo traballando con a profesora, con a directora da Cátedra de Estudos Galegos. Ela conseguiu que a biblioteca da Universidade de San Paulo sea unha das máis espectaculares en libros portugueses e galegos, ¿no? Entonces, realmente, digo, en lugar de empezar a hacerme tantos viajes a Coimbra, a Santiago, a Vigo, a Madrid, digo, casi me sai máis rentable ir a San Paulo porque teño alito, ¿no? E a verdade é que ben interesante. Ademais, se traballa en galego e Minas Gerais, ¿no? Galego de migrantes galegos na Bahía, ¿no? E saen aí cosas moi interesantes. E, bueno, me volví a Brasil, he estado 3 anos e agora tiña que volver a España en algún momento e aquí estamos desde septiembre. E creo que iso é máis ou menos que... Moi ben, e con todo o que nos contas, Alicia, que non é pouco, como lle explicamos a unha persoa de a pé que, bueno, non entende ou non quere entender ou nunca se fixo a pregunta un pouco da realidade lingüística da península tan variada, como lle explicamos o que pode ser a fala, máis alá de etiquetas que comentas perfectamente, que non se trata de poñer etiquetas e punto, pero un pouco que pode ser ou que pode ter de particular, como pode este val do Xálima conservar unha riqueza sin igual aquí no medio, a cabalo un pouco entre unha Galicia que está a 400 kilómetros, un Portugal que está aí ao lado, non sei, como podemos explicar estas tres falas tan particulares? Bueno, creo que esa pregunta simple habría que considerarla desde dos perspectivas, ¿no? Desde o origen, que non voy a dicer nada porque non hai nada aclarado, ¿no? Así como, non sei, nas Portelas sabemos que pasou, en Miranda temos unha fecha, en Olivenza temos unha fecha, en Ferreira de Alcántara temos unha fecha de que pasou, ¿no? Cando dejou de ser de Portugal e pasou a España, cando dejou de ser España, bueno, de Castilla, ¿no? Perdón, e entrou a Portugal. No Val non está tan claro, non sabemos se por cuestións de intereses ou por, este caso, bueno, e valga a redundancia, descaso, ¿no? Desinterés, que ha sido un pouco a tónica desde que se creou. Si que os estudios máis recentes hai quen diga que non, pero bueno, o máis desde o punto de vista histórico se cree que foi unha repoblación secundaria, que quer dicer que habría na época de probablemente o Alfonso VIII de León, o Alfonso IX por a cronología castellana, habría traído en dois movimentos repobladores. Primeiro, repobladores da parte da franxa oriental, e agora vou a dizer porque é franxa oriental e non outra, habrían chegado a unha zona de Portugal que en aquela época era do Reino de León, que era o río Coa, Ribacoa, Figueira de Castelo Rodrigo, e de Figueira de Castelo Rodrigo habrían pasado ao Val. Para afirmar iso temos os foros de Castelo Rodrigo, de Rile Sintra, en aquel ya observa que está falando unha especie de galego, leonés, con moitas interferencias de leonés, perdón. Entonces, un profesor da Universidade de Extremadura, Lille Sintra ya había dito que esa lengua dese copista, deses foros do siglo XIII se parecía moito ou podría ter a continuidade con o Val, e recentemente un profesor, un catedrático de filología galega da Universidade de Extremadura, Juan Carrasco, el di que podría ser de Ribacoa, de Castelo Rodrigo, desa zona de Ribacoa, habría chegado ao Val. Hai outras hipótesis que dicen que non, que igual que en Alamedilla, en Salamanca, se fala portugués españolizado,
podría verse un portugués que se transformou, se contagiou con español, podría ser, hai outros autores que dicen que é unha forma especial de falar o latín. Bueno, hai moitas hipótesis, particularmente soy máis partidaria desa primeira que he comentado, creo que para iso le dedico máis tempo, pero bueno, independientemente da historia, porque non soy historiadora, sí que podo afirmar o seguinte: se nos observamos o conjunto de rasgos lingüísticos destas falas, sí que nos temos unha diferencia, varias diferencias, ¿no? Temos algúns rasgos que creo que son clave, como un dictón uoi, ¿no? Nos, noiti, toiro, moiro, etcétera, que sí que é verdade que coinciden entre a zona de Taxo e Douro, ¿no? En Portugal, pero tamén desa parte da franxa oriental, abajo. Hai moitos parecidos en léxico, por certo, con a zona das Portelas, bueno, a parte que toca galego exterior de León e Zamora. E, por outra parte, o que é clave para mí, primeiro, a cronología de Xioi, que nos dá finais do 12, principios do 13, e a presencia de un fonema nasal velar, non? Ese unga, non é o alófono que ten o castellano en un gato, non é ese N de que un contacto con a velar, non é sino que aparece como fonema pleno como en galego. E iso creo que é un rasgo que o distingue do portugués. O portugués tuvo iso como alófono, é dicir, en posicións específicas, pero non como fonema pleno. E ese fonema, según di Mariño Paz, ya estaría desenvolvéndose ya no siglo XIII en galego. Entonces non pode ser antes, non pode ser portugués, porque o portugués no siglo XIII é verdade que non podemos falar que se distinguirá moito do galego portugués, ya tenía eses rasgos, ¿no? Pero ya iba por outro camiño, e creo que iso é moi particular. Históricamente non te justifico, lingüísticamente creo que temos aí un motivo importante. Iso como cuestión histórica, e como cuestión de conservación, como se mantuvo aislado? Bueno, pues temos dois factores. Por un lado, temos a cuestión histórica. Xa discutiu moito que estaba moi aislado. Estaba aislado, depende de pa que. Xa. Digo, porque curiosamente, claro, nos convertimos en periferia de Castilla e aí deja de interesar, ¿no? Curiosamente, unha das rutas que máis chaman a atención é a que máis alta está, ¿no? Que é unha derivación da Calzada de Guinea. A Calzada de Guinea nace da Ruta da Plata e atravesa justamente, é unha caña de animais, atravesa justamente a parte máis alta da serra. Entón, bueno, a isla política, ¿no? E realmente o que sí que, e me vai a volver a cuestión de comunidade inicial, que bajo o meu punto de vista é o que explica esta cuestión, son cuestións sociolingüísticas, cuestión de comunidade, de actitud. É certo que se traballamos e le preguntamos ás persoas, bueno, pois isto a mí non me sirve para nada, pero como sempre só ha falado, ou he falado e xa falo en miña casa, ou vou a seguir falando, non? Iso é real, se han feito traballos, encuestas, inquéritos sociolingüísticos, etc. Entón, e aquí ven o factor comunidade e aquela cuestión de nós contra eles. Quen son eles? Bueno, pois o gran terrateniente, que é o propietario da terra, pero, bueno, nós comunidade, digo propietario da terra porque eran os grandes propietarios, curiosamente, portugueses ou grandes propietarios castellanos, non? E, bueno, se formaba aí unha cuestión potente. De feito, os traballadores, cando a zona de Portugal que temos ao lado era moito máis pobre que nós. Entonces, había traballadores e eses traballadores acababan adoptando unha especie de fala rara, ¿no? Porque eles perdían a fonética portuguesa, pero continúa o vocabulario. Entón, hai que ter aí como un coñecemento moi raro ou moi especial de portugués para poder seguir unha conversación con eses falantes. Interésame moito. Estamos disfrutando moito cas entrevistas, cada un pouco intentando achegar a súa visión. Interésanos moito a túa tese,
evidentemente de léxico, estamos te escoitando moi atentamente, dice, por exemplo, dixeche coixas, dixeche dois, é dicir, manténse algúns rasgos dese portugués, a pesar de que tamén vemos ese 70-80% de parecido ca fonética e co léxico galego, non? Que trazos lingüísticos podemos destacar así a nivel xeral, sobre todo tamén comentabas, bueno, a cuestión do unha, sobre todo entre os tres dialectos, entre as tres falas, porque claro, aquí a xente sabe perfectamente quen é de que sitio, non? De que pobo, de que aldea, en canto abres a boca. Para os que non somos daqui, do Xálima, como diferenciar un mañego dun lagarteiro dun valverdense? Bueno, as diferencias se dan en todos os planos, fonética, morfología, léxico, morfosintaxis. Bueno, é curioso porque sempre les digo que os rasgos que se consideran, e aí ven de novo comunidade sociolingüística, identidade, son rasgos populares, non? Me explico. Unha palabra como non sei, non se me ocorre agora niñunha, non? O fechi de vocais, non? Si que tendencia, como pasa en algún galego, en algún portugués, non? De forma dialectal, etc., o fechi das vocais finais, non? Pero hai veces que se cerran vocais tónicas, vocais átonas. Hai landacismo e rotacismo, dice sustitución de L por R e R por L. Por exemplo, o verbo dicel, sí que é verdade que cando é un infinitivo é frecuente, pero cando é en interior, pois cambia un pouco, non? Non se me está me ocorrendo agora niñunha palabra de... Por exemplo, vimos antes... algún verbo que diste, non? O verbo típico que acaba en R acababa en L. Iso, bueno, ese é dos tres lugares, non? Pero estaba pensando agora en cousas específicas, non? Madre miña. Bueno, básicamente o lagarteiro, ya se me vendrá algún ejemplo cando me veña, que será cando se acabe o podcast, pois ya non habrá solución, pero bueno, o lagarteiro tende a facer ese fechi de cambio de L por R, R por L en casi todos os contextos dentro de palabra, o fechi vocálico, dice la E pasa aí, ese tipo de cousas, incluso cando a vocal é tónica, por exemplo, iglesia ou igrexa, non? Entonces, bueno, e a fonética tamén, que a que se di típicamente, que non estou de acordo, que o lagarteiro mañego está máis mellor conservado porque Valverdeiro non ten as sonoras antiguas, non? Dicen, nós en Valverde dicemos queixos, en os outros lugares dicen queixo, xinxa, non? A famosa xinxa portuguesa, eles dicen en lagarteiro xinxa. Xinxa, por certo, que esa pronunciación africá palatal interior é un fonema medieval que o galego-portugués perdeu, ese tipo de cuestións, non? Claro, tamén o tipo, a entonación dos lagarteiros é moi marcano. Dicemos moitas veces que o lagarteiro fale a lengua que fale se le vai a entender por entonación, non? Entón, ten aí unha curva melódica moi marcada, moi diferente, que non vou a imitar, porque se isto van a vir lagarteiros me van a matar e quero seguir vivindo en o bar. E non sabría facelo ademais. Temos tamén o léxico, que hai moitas diferencias léxicas, non? A típica, a prototípica, en Valverde a fruta, o marmelo, non? Marmelo, a sella se di perón, en San Martín se di mimbrillo, tamén antiguamente é un castellanismo, hai muestras de que se di marmelo, non? O axín é o pimento, non? En Valverde axín, en a sella e San Martín é pimento, non? Entón, o lagarteiro genera unha L en pronomes personais, é vístula, bueno, non sei se é o mellor exemplo que he buscado, pero bueno, genera en lugar de he visto, a vístula, non, cousas
por o tipo, non? Sí, polo que comentas tamén, polo maneira de como estamos escoitando falar a xente, mantense o verbo composto típico do castellano, non? He visto, he buscado... É un pouco unha estrutura que non penetraron os verbos galaico-portugueses, os, digamos, os pasados imperfectos, perfectos e demais. Aí sí que é verdade que, sobre todo, vos galegos, se di cando vivís esas estruturas, dices, no, espera que estéis castellanizados. Bueno, con calma, ¿no? Habría que ver como... Con calma. Bueno, con jeito, como se di en Valverde. Non sei. Habría que tomalo con cuidado. Vamos lá. Entonces, sí que é verdade que aparentemente a estrutura é castellana, uso castellana como verbo haber, pero sí que a veces aparece un ter, un haber, pode ser un rasgo medieval, ¿no? De un resto medieval. Sí que, por exemplo, ¿no? Que agora estoy dando lengua española e digo, madre miña, teño interferencias con usos de subjuntivos, ¿no? Que se nota moito na miña redacción, un subjuntivo que se parece moito ao funcionamento galego, ese imperfecto, ese andara, ¿no? Un sentido que igual co portugués, ¿no? Que podría ser un equivalente ao perfecto composto anterior, ¿no? Pois can perfecta ansega. En fin, ya está. Miña profesora de lengua da ESO me está escutando, que non me suspenda en este momento, vale? Que non me dormí a sexta e estoy un pouco enfada. En fin, iso é, o sea, que hai especie de restos, ¿no? De que te quero dicir, ¿no? Pero son cousas moi puntuais, usos moi puntuais, ¿no? E que teñen que fluir. Si agora mesmo estoy tendo algo que, por certo, para mí probablemente sería un pouco forzado, que sería falar con alguén que non é do lugar, voy a ter un poquinho máis de cuidado. Entonces, ese cuidado vai implicar non fechar tantas vocais, non facer tantas cambios de R por L, probablemente pronunciar de unha forma máis cuidada, facer os tempos, estruturas marcas, ¿no? Entón, aí ya sí que voy a ter interferencia da lengua da miña formación que o castellano. Dicíannos tamén aquí en Valverde, o secretario da Asociación Xalima Fala, Franju, comentábanos que hai uns 4.000, 5.000 falantes, bueno, máis ou menos, ven sendo unha porcentaxe moi alta das tres poboacións falan na lingua local, na fala, e tamén hai moita xente que fala pois mañego, lagarteiro ou valverdense fora, como é o teu caso, moitos emigrados. Como, unha vez que estás emigrado, a miña pregunta é como fas para manter vivo a túa lingua ou a túa fala? Recurrindo ao galego un pouco, recurrindo ao portugués ou simplemente conservando a túa oralidade? É dicir, é un pouco complicado sin gramática e un pouquiño sin referencias, non? Bueno, gramática hai, o que pasa é que non está escrita. Eso, bueno, a tontería, pero bueno. Eu sigo empadronada en Valverde, por certo, como cual sigo sendo un cidadano de pleno de dereito en Valverde, en fin, quitando as tonterías, bueno, aí falo todos os días con a miña familia na miña variedade o valverdeiro e non se me ocurre facelo de outra forma, non? Sí que é verdade que a veces implosionaba cando estaba vivindo, cando estaba en Galicia, cando estaba en Brasil, porque a veces que seía, digo, Dios, que ahora xa a calle está en portugués, pero estaba falando con miña madre e estaba lendo un texto en castellano. Entonces, si estoy en Galicia, digo, sí que, por ejemplo, sí que non me pasaba, é curioso, ¿no? Pero a experiencia é que a veces cando vamos me pasa en Portugal, cando empecé a falar portugués, cando vas a, non sei, a outro país, ¿no? Que non é ta lengua, aunque as sepas manejarte, creo que ao cabo do día te acaba dando a cabeza do esforzo que estás facendo. Eso non me ha pasado nunca en Galicia. Sí, porque... Nunca me ha pasado en Galicia. Claro, sí que... O sea, unha comodidade e unha acomodación moi grande, non?
Sí. Realmente é curioso, ¿no? Porque é diferente, ¿no? Queiras que non, estás en Santiago, estás en Vigo, hai moitas diferencias, pero a sensación de estar en casa. Cando falabas en Santiago ou en Vigo nas túas experiencias galaicas, que comentarios, que che dicía a xente galego falante ou a castelano parlante, que pequenas anécdotas che quedaron na retina? Pois mira, a primeira delas, estaba en Santiago, estaba ali facendo unhas actividades tal, e estaba vivindo a veciña e digo, jo, que guai, non estou aquí vivindo, que o galego, que bonito, unha abuela con unha filla falando galego e entra neta e que queres para merendar? Digo, por que? Pero que é isto? Pero que é isto de que estás falando con a filla en galego e a neta entra? E digo, isto é impensable para nós. Iso é impensable, non? E sí que me ha pasado, por exemplo, moitas veces que me han preguntado se era do BNG, porque me meto en un taxi, mira, levasme a rúa, porque, bueno, en aquela época ainda falaba ben galego, agora ya perdí un pouco o galego normativo, escribía e tal, pero, bueno, ya fai algúns anos que non vou por lá, pero que en 15 días, se me pagáis un cursiño, me volvo a aprender, ¿no? Pero, bueno, ella estaba por lá e, mira, levasme a Rua do Pracer. No, es que me acordo, era calle Cuba, en Vigo. La calle Cuba. Digo, sí, do BNG. Digo, no. Non podo votar o BNG, non? Por ascripción. Entonces, bueno, varias veces me han preguntado se era do BNG. Sí que é certo. Sí que é verdade que ao falar e se estou en Pontevedra me dicen, eres de Ourense? Estoy en Lugo, eres de Pontevedra? Si eres, non? Pero, bueno, que te asignen con un certo partido político, pues dices, bueno, eso lo veño ainda que falar unha lengua que me parece máis natural do mundo. Pero ¿no? Pasabas por galega do Bloque Oriental, sí? Sí, pero porque aquela época non estaba falando esta variedade, estaba intentando falar o galego que había aprendido en nos cursos e tal. Xa. Sí. Bueno, sí que é verdad que o que comentas, e xa acabo, Alicia, que, claro, unha cousa é este galego de mínimos que é o meu, o teu valverdeiro que nos dá para ter unha comprensión 99% e para entendermonos na mesma lingua, sí que é certo que hai que dar un pequeno salto a nivel fonético, que a cuestión do portugués, tanto en Portugal como en Brasil, que sí que impide un pouco ese achegamento, aínda de que haxa unha comprensión fenomenal, hai algunha barreiriña máis a nivel, sobre todo, fonético que fai que teñas que cambiar aí sí ou sí se non queres acabar nese portuñol, non? Sí, claro. Sí que é verdade que, bueno, non é como nos dicen, es que eres da fronteira, falas portugués moi ben. Digo, mira, non, porque digo que non é tamén por falar de política, de novo, pero é verdade que desde que se abriran as fronteiras, que está moi ben o Tratado de Schengen e todas estas cousas, pero sí que é verdade que en un momento en que ya non necesitábamos Portugal para contrabandear cousas boas, tabaco non, café, pan, ovos, zapatillas, o que ficía meu abuelo, non? Sin máis, no momento que nós ya non tiñamos ese lucro ou esa necesidade, estas lugaristos foran perdendo. Entón, ella non tiña necesidade de desarrollar unha interlengua, un coiné, como si que habían desarrollado meus padres, non? Entón, non necesito Portugal, e non aprendo portugués. Eu aprendi portugués porque me sentí en a universidade e digo, vou aprender portugués, non? Teño máis facilidade? Pois mira, lo mellor. Pero me he sentado, media a estudiar a gramática galega, media a estudiar a gramática portuguesa, media a estudiar a gramática e todo, bueno, todo que ven sendo a lengua, non? Creo que para desarrollarlo hai que estudiar. E, bueno, en un bom momento, cando estaba ben, pois sí que era capaz de distinguir e de desarrollarme ben en as tres variedades, non? Non, portugués de Brasil, galego e o valverdeiro. Neste cóctel todo, que che máis cómodo? Supoño que a lingua materna, ese valverdeiro, ese valverdense, ou despois aproximarte á versión galega normativa, ao portugués padrón, ou simplemente o castellano que te rondou toda a vida? Onde te sintes máis cómoda? En que punto dese baremo?
Depende de pa que. Estoy en portugués, en Brasil é portugués, estoy en Galicia, intento que sea galego, e se é en a fala, pois en malverdeiro intento que sea malverdeiro. Sí que é verdade que depende, porque ao final acabas pensando en portugués para isto, acabas pensando en malverdeiro para outro e en español para o outro, non? Sí que é verdade que a lo mellor unha cousa que sí que me gusta, que é a reclamación que teño, por certo, e conto, ia contar unha anécdota personal, non? Miña parella brasileña, entonces ela me di, falame castellano. Digo, mira, non, disculpa, non podo falar. Me parece a cousa máis artificial do mundo. Entonces, que vou a facer? Como tú non queres que te fale portugués e non quero falarte castellano, pois te vou a falar en valverdeiro. E digo, por que a cousa que me vai a ser máis natural? Entonces, bueno, teño aí he creado un falante aí raro, pero, bueno, bastante competente do nivel C1 valverdeiro, non? Moi ben. E a última, aínda que sexa un pouco xogar a futurismos, pero falabas un pouco da transmisión de nais e pais a fillos, iso que na fala sempre foi algo, un must, que dirían os ingleses, sempre estivo aí por riba da mesa, nunca houve dúbida de que a fala que se perpetuaba de xeración en xeración. Que vai pasar ou que pode pasar? Porque a xente xa empeza a comentar que moitos falantes reciben a contestación, a resposta dos rapaces en castellano. É dicir, nunha situación na que tamén se encontra o galego, sendo lingua oficial, que lle vai pasar a fala sin esa oficialidade? Como auguras a cousa ou a coixa para dentro de eses 15, 20, 30 próximos anos? Como ves a cousa desde a sociolingüística, un pouco desde todo o plano? Bueno, en os casos de preguntar en fala e que me contesten en castellano non o he visto, pero sí que observo e que o que probablemente te vayan a comentar. A mí non me preocupa a cantidade, a transmisión generacional, sí que é verdade que hai unha pérdida de población espectacular, non? Pero o que sí preocupa é a calidade, e creo que, bueno, o galego ten eses dois problemas, non? A cantidade e a calidade. Por que cantidade non? En 2016, 2015 e 2016 fixemos, a ver se renovo este ano, que todos os anos o digo, pero ya van 8 anos ina, un inquérito ao Sagrario Instituto. O Sagrario Instituto de Valverde reside, como Valverde a metrópoli, ten un instituto, entonces recibe os sagais de 11 a 16, 17 anos destes lugares. É perfecto, porque esas edades concentradas. Entonces, estes sagais le preguntas, tú eres nativo de algún dos lugares? En aquel momento, de 120 respostas, 86% dicían soy nativo, ¿vale? Y si nos preguntábamos, tú escribes WhatsApp en a tua variedade en valverdeiro, lagarteiro, mañego, teníamos unha resposta de 94%. Creo que iso é bo. 6%, por que non falan? Bueno, fai uns anos sí que tiñamos esa cuestión que acabo de reseñar, de esa abuela con esa neta en Santiago, de a mí neto non le falo porque é feo, porque tiña esa connotación negativa, pero iso, de alguna forma, o feito dese fogo que se le ha prestado de fora, das nosas universidades de fora, medios de comunicación, etcétera, ha feito, bueno, pues que iso ya non se vea tan mal. Ben, temos cantidade, non sei se dicirla segura, o 6% que non falan non é por unha cuestión de autoodio, ni de cuestións do tipo, sino porque é o fillo do Guardia Civil, o fillo o empleado de correos, o fillo do médico, o fillo que son empleados temporais. Bueno, pois se temos un 86 en 94, que dice que aunque seas fillo con o tempo acabas aprendendo. Ben, calidade, iso é preocupante, porque temos unha sustitución, temos unha pérdida de fonética que é menos perceptible, ya hai fonemas que se han perdido, que lle perdiu con respecto a meus padres, a meus abuelos. A máis dolorosa que oivo probablemente sea, non en general, pero sí que se empeza a vir con moita frecuencia, é a pérdida de Xabelar, de Xiunga,
no? E se ou alguna, digo, unha casa, he comprado hoxe unha dúcia de ovos, he comprado unha dúcia de ovos, dices, non, o sea, dices, ostras, esa doi. Pero sí que, por ejemplo, temos, vamos a facer un juego. Bueno, un juego, como que ese dito un bueno, o xogo, non, esa J aí nos está chamando, non. Castillo, esa é unha das palabras que te comentaba, fecho, a vocal final, digo, no, castillo no, perdona, é castelo, no. Robli, o cambio de L por L, dicen Robri, le he posto a vocal ao final, aí é fecha a vocal, e cambia L por R e aí fala, non. Carballo, non? Entonces, bueno, ese tipo de cuestións é moi frecuente, non? Entonces, a cantidade e a calidade, como digo, a calidade é a que nos preocupa e a que sí que nos está facendo intentar facer iniciativas, non sei se servirá de algo, se non sirve, non? Pero sí que, no mínimo, as pequenas intervencións como os zagairos do instituto sí que permiten que, no mínimo, tomen conciencia dese tipo de cambios, non? De cuidar o léxico patrimonial, de que esas traduccións non se fallan en lineais do castellano e cousas do tipo. Falabas, e agora sí que xa acabo, falabas antes de que a política está aí sempre de fondo, gústenos ou non. Como podía a Junta de Extremadura obrar no caso da fala? É dicir, coméntanos por aquí a posibilidade de facer un centro de interpretación, pero máis alá de musealizar a lingua, tela viva no día a día, como debería ser a política lingüística da Junta para con estas tres aldeas e os seus falantes? Bueno, política lingüística existe, ¿no? Mao boa, legislar ou dejar de legislar é política lingüística. Entonces, non sei se será ambiciosa. Ella me conformaría con que esas intervencións nas escolas, no instituto foran sistemáticas e frecuentes, ¿no? Creo que con iso sería un bo comenzo. A partir de aí, aplicar a Carta Europea das Lenguas Regionais e Minoritarias seguiría valendo, non? Pero, bueno, fai un mes han feito unha reunión en a que o Comité de Expertos ha volto a convocar as asociacións e dito, España, que pasa con estas lenguas que non mencionei na lengua, na novos informe? Creo que si seguimos, iso é política lingüística, non? Así como falamos de catalán, galego, aragonés, valenciano, etcétera, caramba, que pasa con o resto de variedades, non? De esas variedades minorizadas, non minoritarias, non? Creo que aplicar a carta sería unha cuestión moi ambiciosa por todos os puntos que toca, de administración, educación, etcétera, pero sería interesante a aplicación, non? O marco legislativo estaría aí e serviría con aplicala. Non sei se conseguirá ou non. Hai quen diga que foi unha formulación moi interesante que fixeran en un congreso, en unha charla sobre estas cuestións, dicer, bueno, mes Padres unha persoa galego-falante e, por certo, unha persoa militante, que ela dicía, bueno, mes Padres falaban galego por resistencia e realmente desde que se perde esa cuestión de resistencia e esa cuestión que tamén volve a ligar a comunidade a que falaba ao principio, se non teño que resistir, é posible que se deje de falar e digo, pois non sei, se conseguimos que se legisle, que se introduzca en administración, en tal, vai a pasar algo, digo, pois mira, non sei se se perderá o concepto de comunidade, non? Sirve de algo, que outro cuestionamento, que dicen, para que queréis legislar unha lengua de 2.000 persoas, non? O de 5.000, o de 1.000. Bueno, é un dereito recoñecido por a ONU, non? Pero, bueno, en fin, quitando esas cuestións, son preguntas que están aí. A nivel legislativo, me conformaría con que as cousas que se facen do instituto por propia voluntad e por amor ao arte, que é o que se está dicendo prácticamente, tuveran un fondo legal e unha valoración maior. Alicia, que lle pides a este 2024 desde o plano do punto de vista da... Desde o punto de vista político ou lingüístico? Vamos tirar por a lingua, para non meternos en máis charcos.
ou tamén pola política, Pois non sei, non sei moi de... me gustaría, sinceramente, que esas debates tan fortes que existen para chegar a acordo en ortografía puderan chegar a unha solución, ¿no? De que non nos peleemos tanto por como se representa a ese en casa e casa, e que de unha vez esa ortografía poda ser, porque sin ortografía non vamos a poder facer un diccionario ou unha gramática. Moi ben, Alicia, pois un placer. Graciñas polo teu tempo. Alicia Manso, doutora en Lingua Española, especialista no léxico da fala. Falaríamos, nunca mellor dito, falaríamos durante horas, pero, bueno, o tempo é limitado. Graciñas por atendernos, ata cando queiras. A vos. Ok, a vos. Moi ben, pois ata aquí as dúas entrevistas, como vos comentábamos, cos especialistas da fala, con Xosé Enrique Costas, un estudioso que leva máis de 30 anos investigando in situ a cuestión da fala, elevándoa por todo o mundo a seu recoñecemento deste galego tan particular da Extremadura española, e tamén con Alicia Manso, con esta muller que está pois analizando tamén, difundindo a cuestión da fala desde os seus estudios académicos. Un pouquiño foron as dúas entrevistas para completar este espazo da fala. Esperamos que vos gustaran os dous episodios da fala, que disfrutarades como disfrutamos nós con este galego, como os digo, tan particular e tan universal á súa vez. Xa sabedes, estamos en galiportuspodcast@gmail.com, escoitadernos en Radio Llariz 107.2 da FM Graciñas a Carlos nos mandos técnicos. Os sábados estamos de 12 a 1, redifusión luns ás 6 da tarde e luns á noite. Estamos nas redes, en iVoox, en Spotify, en Apple Podcasts. Estamos tamén en Podgalego e podedes nos seguir en Facebook, en Instagram e en Twitter. Ca banda da Balbina, con este tema tan curioso e tan simpático do Marco, acabamos. Graciñas, ata a próxima. Chao, chao.